Dende o Benegal levamos anos reclamando unha millora do servicio de transporte público por estrada acorde ás necesidades da veciñanza. Mais aínda, dende que formamos parte da corporación municipal. No último ano e medio, o Benegal de Negreira levamos a cabo distintas actuacións para solucionar esta problemática, empezando pola presentación dunha solicitude á Xunta de Galicia avalada por preto de 1000 sinaturas de veciños e veciñas demandantes do servicio de transporte de calidade. Participamos en distintas manifestacións en reclamar mellores no transporte público por estrada, para que fixera máis doada a vida laboral e educativa de unha boa parte da nosa veciñanza. E tamén impulsamos unha reunión con todos os grupos, con representación municipal, coa xefa territorial de Infraestructuras e Mobilidade de Galicia e a responsable das relacións institucionais de Montbus, que se celebrou na Coruña en setembro do 23. Nesa reunión, a que non asistiron os representantes do PP, expuxémoslle as necesidades e demandas que se resumen en cumprimento dos horarios establecidos ou, no seu defecto, a actualización dos horarios para o seu cumprimento, reforzo da liña nas horas punta, buses de 7 a 10, de 14 a 16 e de 20 a 22 horas, e reforzo que non debe afectar negativamente ao transporte escolar, xa que había indicios de que si era. Frecuencias directas de Negreiro con Compostela e viceversa, para evitar perdas de tempo da nosa veciñanza. Mais dun ano despois, pouco melloramos por non dicir nada. Por exemplo, a primeira hora da mañá, hoxe en día as persoas usuarias non poden acceder ao bus porque ese non ten capacidade necesaria. Hai quen vai para a parada con moita antelación para poder asegurarse unha plaza. Por todo o anterior e ante o incumprimento continuado da empresa concesionaria do servicio de conveniencia da Xunta, adxudicatoria, o BNG de Negreira propón someter a debate polo pleno esta moción e a adopción dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a que obriga a empresa concesionaria Montbus a que dé un servicio de calidade que é que necesita e así se comprometeu con a veciñanza. Demandar a Xunta de Galicia que adopte as medidas necesarias para que Negreira teña unha comunicación directa con Compostela nas horas punta anteriormente citadas. Bueno, creo que está bastante ben explicado aí un pouco a trayectoria da problemática que temos co transporte público no noso concello. Evidentemente somos coñecedores, e o máis vostede trasladamos aquela vez a esa reunión, demoslle conta un pouco desas deficiencias todas. Alguna foi subsanada, sobre todo a da primeira hora, reforzando esa liña directa ou non directa, porque evidentemente o problema era cando chegaba a Negreira, que maioritariamente a maior parte dos días chegaba neste caso o autobús cheo e moitas veces deixaba tirados aos usuarios de Negreira e das paradas seguintes. Concretamente, hoxe mesmo foi convocado a unha mesa de seguimento do transporte que vai ter lugar este venres ás 9:30 da mañá, un pouco onde trasladarei tamén, neste caso, estas problemáticas que temos, non só con esta, sino tamén, neste caso, con algún caso puntual que detectamos no transporte escolar. Eu mesmo comprobei, ante a reclamación de varios pais de nenos de alguna parada de alguna parroquia do noso concello, porque evidentemente ese bus chegaba tarde á parada e, por tanto, tarde ao colexio. E eu mesmo comprobei coa propia directora do centro esperando por eses autobuses ali na porta do propio centro e chegando como 15 minutos, 12 minutos, 12 e pico tarde. Entón, por nosa parte, estamos de acordo con, unha vez máis, instar a Xunta de Galicia. Esa mesa de seguimento, esa mesa de seguimento entre os concellos e a Xunta ou... Entre todos os concellos. Os concellos que formamos parte da rede do transporte metropolitano de Santiago de Compostela. Por suposto que apoiamos todas as demandas, de feito, xa o fixemos
tanto a título como grupo político municipal, directamente coa Xunta de Galicia, fixemos unha reclamación, fixemos unha exposición de feitos de horarios de autobuses, de problemática de calidade dos autobuses, de horarios, incluso fixemos unha proposta para que, aínda que non fose tan directo o autobús, no sentido de que se aproveitase a viaxe, porque as estadísticas tamén teñen a súa función, e era que evitar a parte de Rión, pero polo menos que se aproveitasen paradas que collesen o camiño como a que hai en Pontemaceira ou a que hai en Trasmonte. Pero teño que replicar, señor Blanco, e a ver como yo digo para que non se me enfade, porque, mire, xa o dixo varias veces na emisora municipal e non se lo explicamos varias veces. A reunión a que asistiron tanto vostede como o alcalde, nós non podíamos ir porque xusto nesa reunión estábamos ocupados cos nosos traballos e non hubo maneira de acadar un moco para poder ir a esa reunión. O que non quita é que non nos preocupásemos pola historia, porque de feito fixemos chamadas e nos fixeron achegar pois toda esa problemática que había e todo o que se lle trasladou na reunión a maiores de todos os contactos que tivemos en ese momento. Pero que vostede leve nunha moción e cando sabe perfectamente que non fomos a esa reunión por motivos laborais, pois nos parece un pouco... Perdón. Diga. A nós non nos dixeches que non podíades vir. Señor Blanco, dixeño vostede. Perdón. A señor alcalde tampouco lle dixeches porque nós estábamos esperando por vos e a nós comunicaron ali. Se chamaron que non viñan, non nos explicaron nada. Aquel día esperando na porta da xefatura territorial, esperando na porta que vos chegarades, preguntarnos, estamos esperando por os compañeros do PP e dixernos, se chamaron que non viñan, non nos deron máis explicación. Bueno, pero non sei con vostede, alcalde, verdad que non sei, pero con vostede sí lembro unha conversa privada que podemos ter na meia rúa en calquera momento que saliu este tema, porque ademais o comentamos e o falamos, e despois eu recordo, lembro perfectamente de falar con vostede de que non poderamos ir, que nos foi imposible porque a todos os cadrões Só fixe unha matización. Bueno, é a terceira que nos quita. A ver, e outra cousa, que dicía o señor alcalde que certas cousas xa se solucionaran porque antes viña o autobús e non iba a xente, é dicir, xa viña cheo e os anegan, pero que resulta que no mes pasado, en outubro, seguramente en outubro, a xente que daba en terra. Por qué? Porque emitían o autobús de 39 plazas e había 60 personas para ir. E quedaba a xente que iba a traballar e quedaba a xente que iba para estudiar. De feito, a min tócame na familia, porque a miña muller vai en bus e se quedou a muller de Adolfo vai en bus e non sei se quedou, están indo casi media hora antes. Xa que estamos ca familia, o meu fillo tamén é iban casi media hora antes para poder ter sitio no bus. Por qué? Porque non collían. E ademais, o bus que tiña que ter as paradas obligatorias na Arieira, Pontemaceira e en Trasmonte, xa no Concello de Ames, non vai ás paradas. Porque non vai cheo, só non pasa por as paradas. E hai xente que se queda, veciños nosos, veciños do Concello de Ames, que se quedan en terra. Por eso levamos a moción. Non porque sea un capricho do... é unha necesidade que temos. E outra cousa. Se falaches a xefe territorial ou a Xunta, igual lle tiñas que dar información veraz, porque eres a nosa que nos dixeron, é que tiña unha media por autobús de 7 ou 9 persoas. E eu creo que a media que le sacaron non sei de onde veo. Señor Blanco, mire, eu non dixen eso, dixen que cada vez aquel veraz, porque aqueles non deron nós, que serán datos que eles teñen da empresa. Voulle dar a mão ao alcalde, foron moitos, non é unha sola, pero Información traslada da empresa. Claro, por eso, perdón, señor Soares, cando vostede decía a estadística,
A estadística depende que nos Sí, diga, claro, estou completamente de E acordo. as queixas que nas trasladan? os usuarios. Pero que unha vez que chegan as queixas de os usuarios, a onde van? Vamos a ver, eles poden facer directamente mobilidade. Si algunhas nos la trasladan aquí, nos mandamos... Cantas ten o Concello de Negreira? Mesmo non sei. Poucas. Bueno, porque maioritariamente a xente faina tanto na aplicación como na página de mobilidade. E moita xente non a fai. Das dúas, Monbus e mobilidade. Por eso que Monbus, claro, moita xente... Ese é un problema. O problema é que a xente non o fai, pero a xente sabe que é un problema, Pero as porque queixas se eu, unha persoa soa, de conseguido 1000 sinaturas en Negreira, de xente que reclama un transporte público, é unha sexta parte da población, 1000 sinaturas, que non é pouco, o sea que é un problema grave que temos aquí. Que reclamaban esas 1000 sinaturas? Transporte público de calidade. Público de calidade, con horarios como ten que ter, comparada en todas as paradas que ten que ter a línea, e que non afectara o colexio, porque afecte o colexio, sacan nas horas puntas, sacan autobuses do colexio para a línea e autobuses da línea para o colexio, e iso... De todas formas, eu creo que quero que reconozcan que eu misma lle dixen a vostede que non podía ir a esa reunión porque me xurdira un tema ineludible que non podía deixar, que é porque eu era que iba a ir a esa reunión e eu comentei a vostede. Por eso me parece un pouco... Porque ademais vostede, como o di, é que como nosotros somos de PP e a Xunta de Galicia tamén é do PP, nós non quisemos ir. Creo que cando falamos este tema en moitas ocasións con vostede, máis co señor alcalde, co equipo de goberno, creo que estamos de acordo. Nos abogamos incluso máis porque sea unha liña directa hasta Bertamiráns, que dende Bertamiráns sí que hai autobuses cada 15 minutos, que o mellor unha liña directa a Compostela, si é máis difícil. O sea, quero dicir, para dar máis opcións. Por iso non me parece nada xusto que vostede poña isto, dixo 2 ou 3 veces na radio municipal e dixo con esa intención. Dixen que non viñeras. Dixo que non viñéramos, pero non explicou por qué. Porque vostede non deu o martes porque non poido. Pero vamos a ver. Loable, lógico, normal. Vamos a ver. Non pudo vir a comisión e eu tampouco vi. Vostedes podíamos decir a nós, oye, non podemos ir por isto, por isto. Pero xa eu dixo. No. A nos informaronos ali. Aquí. No, cando mo dixetes. Cando mo Aquí dixetes. mismo. Bueno, vamos ao fin da cuestión que é a votación desta moción, vale? Señor Blanco, xa para rematar. Mire, non nos parece correcto que nos meta en esa saca de que, porque políticamente parece que pasamos de todo e que non nos importa, precisamente por lo que estaba explicando a miña compañera, de que tanto o coro da Xunta como o noso é o mesmo. E non estamos defendendo a Xunta, nós o que defendemos é os veciños, eso que quede moi claro. E nós, toda a problemática, sexa de calidade de autobuses, sexa de horarios, sexa a problemática da época estival na que hai moita afluencia de peregrinos, que é unha parte dos que enchen tamén os autobuses, todo eso foi trasladado no seu momento e apoiamos en calquera información que se traslada do Concello é corroborable, tanto pola súa parte como pudera ser pola súa. Pero isto é do mesmo xeito que estábamos falando do punto anterior, do tema do remanente. Non é que non coincidamos co que vostede demanda, si coincidimos, digo outra vez, si coincidimos. O que estamos é dicindo que tal e como expresa no enunciado da moción, parece que o Partido Popular de Negreira que non quere os seus veciños e que non vai a reunións porque non quere ir con vostede e co señor alcalde. Eso non é o que nos Eu en ningún momento dixen eso. Si eu leo a moción, si eu leo o enunciado da moción, ven a dicir, mire, a veces hai que ler entre líneas, a veces hai que entre líneas, e vostedes que son moi defensores, Que malos pensados son. Hostia, Vamos a pasar a votación da moción. é que vostedes que son moi defensores van a Santa Coma a defender as traballadoras do SAF, pero non os vemos aquí en Negreira. Vamos a pasar a votación. Estamos outra vez pensando fora do cacharro. Pasamos a votación. Pasamos a votación da moción. ¿Votos a favor? ¿En contra? Ahora, no. A favor. ¿Votos a favor? Para que vea que non... Unanimidade.